A vos o que vos viría ben sería ter cuartos no banco e parar de traballar. A min tamén. A vaca Laura tem a cabeça e faz mumu, e faz mumu. Prado longo. Por momentos non sabemos se é un spot publicitario para a promoción do rural da Xunta, un anuncio do Gadis ou un remake encuberto de Sempre Xonxa. Eu teño fama de ser bastante tocacollón, xa yo aviso. Cala a boca! Tú. Nós agora xa vendemos por toda Europa. Probáchela. Non, a verdade é que non. Conoces a Alfredo Porto? Sí, claro, Alfredo das casas rurais. Pois ali podes probala. E quitáis carne ecolóxica de primeira. Xa verás que boa está. Según Wikipedia, en 2008 Rubén Ríos tiña 30 anos e facía dun rapaz de 18 que estaba a facer selectividade. Vámonos deixar levar pola maxia do cine e creer que chavales de 30 anos teñen 17 e van ao instituto. Dixen que nos vamos a deixar levar pola maxia do cine. O irmão coa escopeta de fondo mentres Rubén Ríos lle explica a seu pai o tema de montar unha cooperativa é unha clara metáfora sobre non levarlle a contraria a nadie que ten unha escopeta. Conversas sobre vacas. Hai moitas conversas sobre vacas. Xusto que sempre quixemos ver no cine. Que pase que vai bella. Iso tamén. Debo unha venciña para ela. O que había que facer é vendelas. Que dices vendelas? Non dan máis que traballo. Sí, sobre todo a ti. A mí non, a todos. El xa non pode máis. E dos 5 irmãos, tú eres o único que lle interesa o campo. En total, para que? A ver, ¿cuánto gañamos este mes cas vacas? Ao fin e ao cabo, nós aquí sempre vivimos das vacas. E diso teremos que seguir vivindo, se queremos deixarles algo aos netos. Veis? Mira o que conseguiches meténdolle o rapaz todas esas ideas de seguir cas vacas. E ben orgulloso que estou. O que me faltaba. Vamos, que tú tamén pensas en seguir toda a vida no campo. Que non, Roy, que non, que na gandería ecolóxica as vacas non dan traballo casi. Tú alucinas. Roy, ten razón, Martiño. Isto non é para ti. Vanse de putas nesta película. Por que? Pois porque supoño que a Ignacio Villar lle parecía que tiña sentido. É que nos mete o tema de cousas tradicionais galegas ou prácticas do contexto rural con calzador ao bruto, en plan, no, vouche poñer unha señora facendo pan porque quero que salga unha señora facendo pan, entón vouche poñer unha señora facendo pan. Mira, Ignacio Villar, ok, xa nos quedou claro que queres ambientar o teu tema no contexto rural, ok, non fai falta que poñas unha señora facendo pan. E o peor de todo, volve a haber un puto triángulo amoroso que non lle interesa a nadie, joder. No, é que, Paco, Ignacio Villar representa a madurez dos personaxes que pasan de ser amigos a un camiño pola sexualidade e a escolleren o seu futuro, ben sexa nunha canteira, ben sexa na universidade ou montando unha cooperativa de produtos cárnicos, que é unha merda de triángulo amoroso. Estados Unidos ten a Arnold Schwarzenegger. Tamén ten a Brad Pitt. E España ten a Mario Casas. E nós temos a Rubén Ríos. Esta noite creo que vou coller gorda.